A alcaldesa accidental e o vicepresidente da Deputación visitaron esta mañá a rodaxe da nova película do director galego La sombra de la lei, que estes días se está a gravar na cidade. O Instituto Valle Inclán converterase para esta longa metraxe de Dani de la Torre nunha comisaría e a Avenida Montero Ríos nunha rúa dos anos 20. Pontevedra o que estamos a facer é a comisaría de policía, que é un dos decorados máis importantes da película, non? Hai dous decorados fundamentais que son a comisaría e o music hall. Aquí a comisaría no Instituto de Pontevedra, tanto o interior como o exterior. Entonces, estes días estivemos rodando no interior, pois despachos, pasillos, unha sala de reunións, fixemos, bueno, pois todas as secuencias que van a sair na película, que serán a mellor 15 ou 20 minutos dentro do instituto. Estivemos facendo algún día exteriores, pero planos máis cortos de entrada e saída, e hoxe estivemos facendo os grandes planos de exteriores. Non só os que van a estar aquí en Pontevedra, sino tamén uns que rodamos en Barcelona, que por digitais vamos a montar. O director cualificou a Pontevedra como unha cidade cómoda e tranquila para traballar. Pois moi ben, estamos rematando xa aquí en Pontevedra, quedanos hoxe e mañá en Lourizán, e nada, estou moi contento, estános tratando moi ben aquí, é unha cidade moi fermosa, estáse moi ben, moi a gusto, e nada, moi feliz porque, bueno, isto vai a ser Barcelona, entonces máis ou menos estamos conseguindo todo o que tiñamos pensado, e nada, moi feliz. Esta sombra de la lei terá moitas localizacións. Mañá rematan en Pontevedra, pero o 80% dos lugares onde se roda esta película son galegos. Sí, estaremos en Santiago, na Coruña, en Ferrol, en Lugo, estivemos facendo un music hall e acabaremos en Monforte. Realmente o 80% da película rodas en Galicia, o que pasa é que se ambienta todo en Barcelona. Unha película que rematará a súa rodaxe o 4 de setembro. Remata a semana que ven, levamos rodamos uns previos en xuño, empezamos a rodarse o 12 de xullo e rematamos o día 4 de setembro. Haberá que agardar ata o vindeiro 2018 para coñecer os resultados deste traballo, desta sombra de la lei, segunda longametraxe de Dani de la Torre.